Quitade todo esto, quitade esto. Que se vengan la gente que va a venir. Carla, Rubén, penúltimo yo y cierras. ¿Y Carla? Bueno, bo día a todas e a todos. Oxe, esta sala, que se chama Rosalía de Castro, todas as salas desta Deputación Provincial de Vigo teñen nome de muller, porque normalmente os nomes de muller non están en ningún sitio. E, sin embargo, tanto aportamos ao mundo. Aportamos, alo menos, a metade de todo o que existe, que eu creo que aportamos máis, porque somos o 52%, o sea, eso é así. E, dende logo, se hai algunha actividade humana onde as mulleres en moi pouco tempo teñen acadado grandísimos éxitos no mundo do deporte. As mulleres levamos pouco máis de 100 anos podendo participar e competir no mundo do deporte. Aí están os datos, verdad? Quen son a maioría das gañadoras nas Olimpiadas? Pois, no caso do noso país, mulleres. Quen está dándonos recoñecementos, premios, ascensos? Pois tamén os equipos de mulleres. E se isto acontece nun pobo pequeno, onde hai menos recursos, onde tamén hai menos poboación, pois todavía ten moita máis importancia. Na Deputación de Pontevedra sentímonos orgullosísimas de todas vos, que por 2 anos consecutivos logrades os éxitos deportivos que acadáchedes, ser campeonas en Galicia e agora para o próximo ano pois competir na Liga Prata, non? Que a min me parece que ten un valor inmenso, inmenso. E eu síntome moi orgullosa. Síntome moi orgullosa do presidente do clube, que ten feito tanto esforzo, porque sempre hai persoas detrás dos éxitos. Do adestrador, que sin dúbida ten que ser un moi bo adestrador. Pero sobre todo de todas e de todos vos, porque de verdade que é extraordinario o que tendes conseguido. E o ten que saber non soamente toda a provincia de Pontevedra, o ten que saber toda Galiza, que hai mulleres potentísimas no deporte galego e que están en todos os lugares. E, ademais, me comentaba o adestrador e o facía con emoción, o que significa que tamén esta equipa ten corazón. Non somente ten deporte, ten corazón. A vinculación que tedes coa Cañiza, non? Co voso pobo, non? Moitas me comentaba que estades na universidade, que facíais o esforzo pois de mantervos na equipa. E iso, a verdade que tamén amosa, non? Amosa ese carácter que temos as mulleres, que non nos rendimos ante nada, e mira que nos lo poñen difícil, pero aí estamos, non? Ocupando o espacio e dicindo aquí estamos, e somos campeoas. E eu quero que mañán o titular sexa que na Cañiza hai unha equipa de mulleres que son campeoas. Campeoas. Eu quero que ese sexa o titular. E que todo o mundo se senta moi orgullosa e moi orgullosos de todas vos. O próximo ano ides, ademais, a conquerir algo moi importante, que seguro que o alcalde valora moito. Bueno, a min esa foto que temos pareceme fermosísima, non? Club Balonmán Cañiza é de prata. Elas non teñen límites, pareceme
maravilloso. Nos fixemos un vídeo este ano para poñer en valor o deporte femenino, entonces participaban moitas mulleres de diferentes disciplinas, tamén adestradoras, tamén árbitras, e o noso lema era ese: elas non teñen límites, porque nós, as mulleres, non temos límites. Estamos amosando cada día. Para o próximo ano, dicía, que vai a conseguir, ademais, esta equipa, ademais de este ascenso e desta posición de mulleres fortes no deporte, pois que a Cañiza este moi presente en moitos lugares tamén. Porque o deporte tamén ten eso, non? Cando estamos a grandes niveis deportivos, todo o mundo sabe de onde son as equipas. Eu teño un fillo deportista, futbolista. Eles o teñen máis fácil e se dedican ao fútbol moito máis. Xa o sabedes, eu estou encantada de que sexa así, pero tamén son crítica, porque creo que todas as disciplinas deportivas deben ter o mesmo apoio e a mesma presencia. Pero cando era moi novo, foi a xogar ao Primavera a Juventus, e entón ali xogaba Del Piero, e lle preguntou de onde era, non? E el dixo, de Vigo. E Del Piero lle preguntou, onde está Vigo? E entón, pois, lle dixo, Real Club Celta de Vigo. E dixo, sí, o Real Club Celta. Eu xoguei ali un mundial. Por tanto, o deporte sitúa as localidades. É tamén impresionante para que nos coñezan, nos recoñezan, e iso tamén atrae a moita xente. Así que, fixadevos, o importantes que sodes. E, ademais, o queridas que sodes, o amosou, pois, a de xente da Cañiza que participou e que estivo seguindo os vosos partidos dentro con aforo reducido, porque estamos en pandemia todavía, pero cunha televisión fora e con moita xente fora. Por lo tanto, a Cañiza tan orgullosa, alcalde, a verdade é que é normal que estean así de orgullosas destas mulleres do deporte. Eu desexo que chegades a ter moitos éxitos. Agora tedes unha responsabilidade moi grande, e é que moitas nenas van a mirar para vos, e desa ser a referencia de outras moitas nenas que se van a dedicar ao balonmán, porque é un dos grandes problemas que temos as mulleres, e é que non temos referencias. Entón, é fundamental tamén ter referencias. Agora tamén van a haber para vos. Así que é imposible que as cousas saian mellores. Ascenso, orgullo e pertencia a un pobo, traballo, compromiso, mulleres sen límites e referencia para outras nenas, non só da Cañiza, sino de toda Galicia. Así que, de verdad, esta presidenta da Deputación síntese moi pequena comparada con cada unha de vos. De verdad, eu me sinto orgullosísima de o que tedes conseguido. E ao presidente e ao adestrador, de verdade, gracias, porque eu sei o difícil que é manter equipos en lugares que teñen menos recursos que outros, verdade? Isto é así. E iso tamén nace de dedicarlle moitas horas a cambio de nada. E iso tamén hai que recoñecelo. Así que a xente saiba tamén que a presidencia e o adestrador tamén son desa xente da que sentirnos moi, moi orgullosas e orgullosos. Dende logo, eu síntome moi orgullosa tamén de vos e vos quero dar as gracias en nome de toda a provincia de Pontevedra. E nada, alcalde, que hai que mellorar ese pabellón, que xa sei que vas a facer, porque hai que xogar nas mellores condicións. Así que eso tamén ten que acontecer. Pero, bueno, eu viña lendo, dicir, o alcalde da Cañiza xa ten previsto mellorar o pabellón de deportes e tal, porque, claro, é que o merecedes, non? Eu entendo, alcalde, que esteas tan feliz con esa sonrisa, nesa foto, que de verdade é maravillosa. Creo que a tes que poñer ali en un lugar moi destacado no Concello, para que cando todo o mundo entre, mire para estas mozas que conseguiron algo moi difícil de conseguir, verdad? Porque cando se consigue parece que, bueno, que é normal. Pois non, é absolutamente excepcional.
Así que gracias por ser excepcionais, de verdade. Un aplauso enorme para todas vos. Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, quería agradecer á Deputación de Pontevedra pois a súa acollida aquí na súa casa en Vigo, persoalmente a Carmela, a Gorka e tamén a Luís. E nada, dicir que como coordinadora da sección feminina do club, como adestradora da base, tamén como xogadora e capitana, unha das capitanas, pois que estou moi orgullosa de estar hoxe aquí, de todo o que conseguimos, que o ano pasado xa quedamos campeonas, pero que a pandemia paralizou todo isto, sabíamos que con traballo o podíamos conseguir, así foi. Penso que unha fin de semana inesquecible, porque penso que se o escribimos non pode sair mellor, co apoio da directiva, de Rubén persoalmente, de Emili e de todo o pobo, así que enhoraboa a todas, moitas grazas por acollernos hoxe, nada, seguir traballando, a tempada que ven vai ser moi complicada, porque levamos prácticamente 2 anos sin perder un partido, vai ser moito máis difícil a nivel deportivo, pero eu confío no grupo, confío no traballo e confío, como sempre, en todas vos. Nada, suscribir as palabras de Carla, agradeceros a todos que nos recibires, a todos a todas, a presidenta, diputado de Deportes, diputado de Igualdad, alcalde. E nada, quería contar unha anécdota que me veo ahora a cabeza cando falaba a presidenta, bueno, dúas. Unha, cando estaba esperando 2 coches que viñan da Cañiza, viñan desde a Cañiza, eu estaba en Porriño esperando, pois se acaso necesitaban para chegar aquí, para ir diante, lembroume que empezamos fai 10 anos, íbamos con nenas de 9 anos en autobuses, e hoxe chegaron desde a Cañiza estas rapazas de 18 e 19 anos nos seus coches, conducindo, independientes, e a verdade é que me recordou eso. E decía a presidenta que, que traballamos a cambio de nada, eu como presidente, Emilio como adestrador, traballamos, sí, a cambio de nada económico, pero temos todo o respeto e todo o cariño das nosas xogadoras, do pueblo e de todo o mundo. E quero recordarme, acabo xa, levamos unha semana, 15 días de prensa, Cañiza, rapazas da Cañiza, e hai varias rapazas que non son da Cañiza, e iso quero recordarme delas, de Carla, María, que sempre estamos as da Cañiza, chamámoslle de fora, casi despectivamente, pero sen elas non sacaríamos isto para diante, vale? Pois nada, gracias. Só unha cousa, na Cañiza pasa como en Bilbao. Da Cañiza é quen queira ser da Cañiza, non quen nace na Cañiza. Así que as que non sodes da Cañiza, sodes da Cañiza, ademais de outros sitios. Que quede claro, Xa levamos 5 anos. Me toca a mí neste caso. Ben, en primer lugar, saudar a todo o equipo, as xogadoras que están aquí presentes, saudar a Vicky, diputada, Gorka, ao presidente do equipo de balonmán e, como non, a presidenta da Diputación. Sinceramente, para min é un momento de satisfacción, non? Estar aquí presente pola relación institucional que temos entre a Diputación e o Concello da Cañiza, pero tamén pola relación persoal e política, non? Realmente estou na miña casa, non? Ben, en primer lugar, decir que vivimos uns momentos extraordinarios, de moita ilusión. A verdade que foron momentos moi emotivos. Vimos de gañar, neste caso, o que é a Liga Galega, pero vimos tamén de gañar a fase de ascenso, non? Eu que compartín esos 3 días, realmente foron días emotivos. Eu incluso que teño fama de ser bastante tranquilo, según o presidente do equipo, pois realmente me emocioné, non? Porque realmente é moi emocionante haber vivido estos 3 días, o traballo foi extraordinario. Eu incluso recordo cando estábamos xestionando a entrevista ou esta recepción aquí coa presidenta, con Carmela Silva, de que me dicía, que queda a fase de ascenso polo medio, a ver que vai pasar, e eu lle aseguraba que en levaba a xenda, vamos a ganar. O tiña moi claro, e eu había dito incluso neste caso tamén ao presidente. Ben, é certo que para chegar a este punto hai un traballo extraordinario voso, sodes moi boas. Eu, de verdade, que como alcalde me sinto moi orgulloso do vosso traballo, do voso logro, pero tamén, evidentemente, hai todo un apoio económico, hai un traballo impresionante do equipo balonmán. Eu xa vos dicía, cando vos había recibido no Concello, de que hai unha socialización do deporte que é moi importante no día a día da vida das persoas. O deporte ten moitísima importancia, non? E iso se ve en vos, non? Que sodes xente que entrena, que traballa, que dedica moitas horas e ao mesmo tempo estuda e que cumprides adecuadamente e moi ben cos vosas tareas, incluso no día a día da vosa faceta da vida, non?
En ese sentido, Presidenta, decirvos que o traballo que se fai desde a propia institución é moi importante no apoio ao deporte, pero tamén tendes que entender, e hai que entender, e aquí fago un pequeno apunte como alcalde, de que somos unha localidade pequena, que para nós significa un esforzo moi importante e que, nese sentido, pois, o apoio, todo o apoio que nos veña desde un punto de vista económico é fundamental, non? Sobre todo para o futuro que nos toca acometer nese sentido, non? Ben, en ese sentido, pois, por parte do Concello, nós respondemos, vamos a seguir respondendo, está aquí o presidente, nos pondremos todo o que sea posible por nosa parte para que o próximo ano realmente poidamos acadar os logros que eu estou convencido que vamos a acadar. Non vamos a estar nesa liga e vamos a manternos na mesma. É certo tamén, presidenta, e quero agora facer un recordatorio, de que grazas ao traballo que se está facendo desde a propia Diputación e gracias a ese importantísimo instrumento como é o Plan Concellos, que está transformando neste caso o territorio e o conxunto da provincia, nos permite acometer iniciativas e reformas como a que vamos facer neste caso no pabellón municipal, porque xa xudicamos a obra do 50% do pabellón, unha obra que vai estar perto dos 50.000 euros, pagadas ao 100% polo Plan Concellos, e que vai dignificar e que vai dar o brillo necesario que ten que ter o noso pabellón para o que se nos aveciña neste caso, non? Ben, aproveitando que estamos xa vamos a executar esa obra, Presidenta, eu quero aquí formalmente invitarte a que asistas a un partido de balonmán femenino do equipo que está aquí presente e que nese día inauguremos esa reforma dos vestuarios do pabellón municipal de A Cañiz. Simplemente para rematar, decir, bueno, de novo que agradecer o vosso traballo, estamos moi orgullosos e, sobre todo, hai que recordar que estamos vivindo estes momentos de alegría despois de que estamos inmersos nesa pandemia na cual estamos inmersos durante 1 ano e 3 meses. Nada máis, moitísimas gracias. Allí estarei, pero ten que haber empanada e xamón da Cañiza e un viño de Condado para Danta. O sea que se luzca un pouco. Por eso non hai problema. A mellor cantina. Parabéns. Sí. Sí, gracias. ¿Qué? Gracias, Pablo. ¿Qué temos? Que lle damos? Pois lle damos